sí que é verdad que acaba a tempada e recibo varias chamadas porque, bueno, sales de todo un Albacete, pero, bueno, a Morriña tira moito. Cabas o Cabo mellor David. equipo de Galicia. Como? No segundo. Ostra, pero ti sendo do Depor como eres, porque estás demostrando que chame o Celta non evitou que quixeras Tiveches fichar. dúbidas? Sí, obviamente sí que tuve dúbidas. O tempo tamén deu un pouco razón, porque eu tiña moitas ganas de voltar a Galicia, o proxecto do Celta B era boísimo porque era para salir en segunda B, pero bueno, que ao final esa toma de decisión tamén foi un pouco consensuada ca familia, porque, bueno, sí que é verdade que a Morriña tira moito, hai que dicilo, eu son do Depor e tal, pero o Celta ten o mellor xogador dos últimos 40 anos. Iago Aspas. Entrenando que é unha barbaridade. E nos partidos amistosos, o sea, bueno, o que fai a Celta, tes algún problema das ya el, porque que é boísimo. Así, bueno, tuvo a carreira que tuvo Iago. Sí. Al final, despois que, bueno, creo que a xente xa o sabe, pero el controla moitísimo de fútbol. Meus amigos son moitos do Depor e tal, e esa rivalidade, Iago é así, que va. É o que lle dicía, todo o contrario. Escoitaba a mí falar completamente diferente de él e dicirlle, que Iago que é boísimo, como persona que é un fenómeno tamén.